Desta volta o que faremos será un sysprep. Lembrade que un sysprep o que fai é preparar unha máquina para que sexa clonada masivamente. Lembrade tamén que, bueno, os Windows tiñan un número de identificador interno de seguridade que se non se muda dará problemas a hora de meter máquinas no dominio. Así que, por iso e por outras cousas, é moi interesante facer esta preparación, vale? Esta generalización para despois que esta máquina nodriza poida ser clonada sen ningún tipo de problema. Para elo, o primeiro que faremos será crear unha snapshot, por si acaso, para facer as nosas prórrogas, vale? Antes do sysprep. E arrancamos a máquina. Unha vez arrincada, nos sabemos realizar un sysprep, digamos que normal, é dicir, sin preguntas e respostas. Co cal, o seguinte reinicio da máquina aparecería nese punto no que Windows comeza a preguntarnos pois pola distribución de teclado, por Cortana, etc. Desta volta queremos saltar todo iso para reducir a interacción co usuario a cero. Entón teremos que apoiarnos nun ficheiro XML. Entón, en vez de ir a este equipo C, Windows, System32, sysprep, executar, o que faremos será abrir unha consola en modo administrador. Escribimos cmd e lle dicimos que queremos executala como administrador. E o que faremos desta volta primeiro será ubicarnos dentro de sysprep e escribiremos o comando, que o comando é sysprep.exe e coas opcións. A primeira opción será generalize, vale? Se lembramos, nos activamos unha casilla coa opción generalizar cando usábamos as ventanas. Tamén utilizamos o parámetro OB para a configuración rápida do sistema. Indicámoslle que queremos facer cando remate o facer o sysprep, que é apagar a máquina, vale? E indicámoslle que queremos que sexa desatendida, unha tent. Me sobra unha N, unha tent, vale? Indicámoslle a ruta, que no meu caso sería users, isto comprobade, vale? Porque senón teredes problemas. Entón, no meu caso é C, usuario e desktop, vale? Neste caso, en vez de usuarios, comprobade dentro dunha consola, sería mellor facelo, e así o vedes. Abrimos outra consola e vemos cal é a ruta. Fixade, você C, users, usuario, e se non me equivoco é desktop, vale? Eu vou copiar aquí o XML e vou tirar deste de XML, polo tanto, a ruta será esta. Para copialo, pois xa sabedes, en devices activades o drag and drop e arrastrades o XML para aquí. Xa teríamos o XML. Se o abrides co bloc de notas, veredes que ten a seguinte pinta, vale? Do que se trata é de, ir respostando esas preguntas, pois, que se as contas de usuario online, que se asistente para conectarnos a Wi-Fi, etc. Todas estas preguntas quedan respostadas, co cal a interacción será nula. Pechamos, comprobamos ben a ruta, escribimos a ruta, podémoslo poñer así para ver as dúas rutas, vale? Escribimos ben a ruta, users, barra usuario, barra desktop, e o nome do ficheiro, personalizado.xml. Se todo vai correctamente, deberíanos saltar o sysprep, a ventaniña do barra de progreso do sysprep. E cando remata, como lle puxemos que fixera un shutdown, é dicir, que apagase a máquina, pois é o que fai. Vale, a partir deste momento xa temos a nosa máquina preparada para facer clonacións masivas, é dicir, que todos os clones que partan desta máquina partirán dese estado inicial, é dicir, como se fose unha instalación, pero con todo o software que ten esta máquina, e con reinicios deste número de identificador.